Bo día a todos e a todas. Hoxe tivemos sesión ordinaria da Xunta de Goberno local con temas importantes en materia de investimentos nos barrios. Comezo destacando a aprobación da licitación das obras de rehabilitación do antigo Mercado de Santa Lucía, que vai permitir construir o novo centro de saúde da Falperra e o novo centro cívico. Supoño que non fai falta que lles poña en contexto da histórica demanda dos veciños da Falperra dende hai máis de 15 anos e agora xa é unha realidade. Construiremos ese novo centro de saúde e aproveitaremos o edificio para usos múltiples necesarios para o barrio, como é o caso do centro cívico. Así que xa saen a concurso as obras de rehabilitación do mercado neste mesmo acto que tamén executaremos. Son 10,3 millóns de euros, dos que, como saben, o Concello achega prácticamente a metade, que é o investimento máis elevado neste barrio en décadas. Ademais, conseguimos 3 millóns de euros en fondos europeos PIREP para cofinanciar as actuacións coa Xunta de Galicia. En canto se publique na plataforma de contratación, haberá un prazo de 30 días naturais para a presentación de ofertas e o prazo de execución será de 18 meses dende que comecen os traballos. A nosa intención é que comecen antes de final de ano. E, creo que é un exemplo de colaboración administrativa, de diálogo, unha vez máis, de política útil para os cidadáns, sabendo das necesidades que ten este barrio en materia de equipamentos, tamén as necesidades que teñen de contar con instalacións sanitarias máis modernas e, polo tanto, pois os veciños e veciñas deste barrio poderán ver as máquinas traballando antes de final de ano. Nos vamos a outra punta, ao barrio do Castrillón, onde saen a concurso tamén as obras de urbanización da Praza José María Hernán Sáez, un proxecto que foi presentado en marzo aos veciños desa zona e aos que lles demos un plazo para que fixeran achegas, suxerencias, recollidas estas, pois xa avanzamos a fase de execución. Este investimento será de 1 millón de euros nunha praza que dende hai moitos anos nos pedían que arranxáramos. Era un espacio degradado, sin acondicionar, unha especie de leira park multiusos con pedras que provocaba inundacións nos baixos e insalubridade, e agora se vai transformar nunha praza peonil con sendas zonas de lecer, coa reorganización das áreas verdes, reforzando a seguridade viaria, renovando toda a rede de recollida de augas e, por suposto, con acceso a todos os vehículos de emerxencias, bombeiros, ambulancias e demais, que era unha das preocupacións dos veciños e, polo tanto, está así recollido. É un xeito, unha actuación, como digo, de 1 millón de euros que amosa o noso compromiso coa revitalización dos barrios, respondendo ás súas necesidades e, sobre todo, ás demandas que se facían ano tras ano e que atopaban o desleixo ou a inacción dos gobernos anteriores, concretamente dos 2 gobernos anteriores á chegada do Partido Socialista á alcaldía no ano 19. Apostamos, ademais, aquí polo diálogo. Tivemos reunións cos veciños, cos presidentes das comunidades, con planos, con técnicos, varias delas informábamos e, sobre todo, escoitábamos as súas aportacións. Do Castrillón pasamos aos Rosales, porque se aproba definitivamente o proxecto para iniciar o acondicionamento do famoso camiño do Cura. Un compromiso que adquirimos cos veciños dos Rosales, tamén outra demanda que ven de lonxe, e no mes de febreiro solicitamos á Deputación da Coruña a cofinanciación destes traballos ao abeiro do POS 2025, que foi aprobado a inicios deste mes e agora sí xa se lanza este proxecto. Ten un investimento de máis de medio millón de euros, onde a Deputación achega 141.000 e o resto corresponden ao Concello. O que se fará é conectar adecuadamente as rúas Simón Bolívar e Alfonso Rodríguez Castelao con este trazado, que terá un novo percorrido peonil accesible, e aproveitamos, como sempre, para modernizar rede de pluviais e alumeado público.
Na urbanización Breogán sae a concurso a construción dunha nova rede para a recollida de augas pluviais. Avanzamos no reforzo e mellora das infraestructuras municipais nese núcleo residencial. Recentemente rematamos a remodelación da rede na rúa Félix Rodríguez de la Fuente. Agora actuaremos en Vicente Vázquez Queipo e Isidro Parga Pondal, con 225.000 euros de investimento. Un núcleo no que a mediados de maio sacamos a licitación ás obras de construción dunha nova pista multideporte para baloncesto, fútbol e voleibol, que será a primeira instalación deportiva pública na urbanización Breogán. En canto á vivenda, tema troncal na nosa acción de goberno, fixemos balance das licencias, como en todas as xuntas ordinarias, por destacar un novo bloque residencial en Xuxán, con 30 vivendas e 60 prazas de estacionamento, cun prazo de execución de 36 meses, e tamén a licencia para rehabilitar os bloques residenciais abandonados que están na Praza Padre Busto, en Palavea, que era unha promoción de Epamar, que, como saben, cando quebrou, quedou completamente abandonada, generando conflictos de convivencia. Despois pasou a Sareb e agora, por fin, unha promotora proxecta ali 55 pisos. Polo tanto, outorgamos esa licencia. Aprobamos tamén investimentos municipais en contratos en materia de infraestructura, os de conservación e saneamento da rede, mantemento e conservación da rede de saneamento, 2 millóns de euros, e o de mantemento, conservación e reposición de áreas infantís e áreas biosaludables por 1 millón de euros.